vai mellorando, sí, vai mellorando, pero aínda non, aínda non. Aínda falta algo. Mira, do lado de Jesús aínda escoito algo. Deste... Ahora, dixeronme que a previsión é que luns martes estexa máis ou menos... Para o pleno, para. Iso dixe, quero que ver. Eso no esperado, cando estás aí, chegou. Ves como a veces se me dio como... Bueno, eu cando vostedes me digan, pola miña parte, podemos, sí. Bueno, pois o primeiro, como sempre, moi bo día e moitísimas gracias por asistir a esta rolda de prensa xa habitual dos venres, na que nos gusta facer balance da actividade política mantida nesta semana, unha actividade política marcada claramente pola nova volta de rosca a chantaxe a que está sometido o goberno de Pedro Sánchez para manterse algún tempo máis na poltrona da Moncloa co apoio dos independentistas cataláns. Estamos a falar, neste caso, da delegación das competencias en materia de inmigración ao Goberno de Cataluña. Un feito que ataca directamente os principios recollidos na Constitución española e a unidade de España, comprometendo, ademais, a seguridade nacional. E falamos dunha competencia que ata non hai moito, e por boca do propio ministro do Interior, o propio goberno de Pedro Sánchez consideraba indelegable porque está recollida no artigo 149 da Constitución española, que recolle que o Estado ten competencia exclusiva sobre nacionalidade, inmigración, emigración, estranxeiría e dereito de asilo. Unha competencia que nin pode ser cedida, nin pode ser delegada en ningunha comunidade autónoma, pero que agora o goberno de Pedro Sánchez volve a rachar para contentar as exixencias dos seus socios independentistas cataláns. España vive unha situación política e institucional alarmante porque esta cesión en materia de inmigración a Cataluña súmase a xa consumadas da amnistía aos autores do intento de golpe de Estado independentista ou da imposición dunha condenación da débeda das comunidades autónomas, un ataque directo á responsabilidade e ao cumprimento das obrigas de déficit e débeda que asumiron nos momentos de grave crise económica comunidades como a nosa, como Galicia, e que, por outra banda, premia a comunidades como Cataluña, que destacaron polo seu despilfarro, polo gasto ineficaz en referendos ilegais ou pola apertura sen sentido de embaixadas a la case por medio mundo. E tendo sempre presente que este é un negocio ruinoso para Galicia, xa que somos a comunidade que recibe unha menor condonación da débeda por habitante axustado. 1.369 euros menos, 1.369 euros, frente aos 1.892 que reciben de media as comunidades autónomas para o conxunto de todas elas. É dicir, un 67% inferior á media e case 1.000 euros menos por habitante que van recibir os galegos fronte a un catalán, un valenciano ou un andaluz. O que realmente interesa ás comunidades autónomas neste momento, e non nos imos cansar de repetilo as veces que faga falta, porque é o que realmente necesita Galicia, é unha reforma do sistema de financiamento autonómico, que recolle expresamente as peculiaridades de cada unha das comunidades para financiar a prestación dos servicios públicos nas mesmas condicións en calquera punto da xeografía española. E niso imos seguir traballando e insistindo desde o Partido Popular de Galicia e dende a propia Xunta de Galicia, buscando o apoio de outras comunidades autónomas que xa amosaron o seu rexeitamento a unha condonación da débeda que só mira polos intereses do independentismo catalán e do propio Pedro Sánchez.
O goberno de Sánchez é unha marioneta nas mans do independentismo catalán e vasco e a mellor demostración disto son as constantes cesións a todo o que se lle pide para poder manterse na Moncloa. Ademais das delegacións das competencias en materia de inmigración a Cataluña, onte tivo lugar a sinatura do acordo para o traspaso ao País Vasco das competencias sobre os permisos de traballo para estranxeiros e sobre meteoroloxía. Resulta lamentable a facilidade coa que o goberno do señor Sánchez accede á cesión de competencias e do que non son competencias tamén para Cataluña e o País Vasco polo simple feito de manterse no poder a calquera costa. En troques, a pouca disposición que amosa cando falamos de traspasar competencias para Galicia. Resulta casi tan lamentable como escoitar ao delegado do Goberno en Galicia instando ao Goberno galego a solicitar novas competencias. Porque eu creo que non fai falta lembrar as 22 prórrogas que levan o Congreso a tramitación da proposición de lei para a transferencia da P9 á Comunidade Galega, que chegarían a 37 adiamentos, se tomamos como referencia a chegada de Pedro Sánchez a Moncloa. Ou tal vez lembrar as voltas que lle están dando para logo de conseguir que o Tribunal Constitucional lle dera a razón a Galicia fai case un ano, facer efectiva a transferencia a nosa comunidade do persoal e os medios materiais necesarios para exercer as competencias sobre o noso litoral. E agora imos ver se o Goberno Central ten a mesma dilixencia que amosou co País Vasco cando Galicia lle solicita o traspaso das competencias en meteoroloxía, ou cando insistemos na solicitude de cesión da xestión do ingreso mínimo vital. Non queremos ser máis que ninguén, pero tampouco menos que calquera outra comunidade autónoma. Polo que demandamos do goberno do señor Sánchez, e esperamos, nos gustaría contar co respaldo de BNG e dos socialistas galegos, pois que trate a Galicia do mesmo xeito que a Cataluña e a País Vasco e atenda as nosas demandas sobre novas transferencias. Pero, lamentablemente, a realidade o que está a amosar é que para Pedro Sánchez existen comunidades de primeira e comunidades de segunda, e a Galicia parece ser que lle tocou do lado malo simplemente porque os galegos decidiron outorgar a súa mayoritaria confianza ao Partido Popular e, ademais, deixando aos socialistas nos seus niveis máis baixos de voto de apoio da cidadanía galega. Isto é un pecado que parece que o señor Sánchez non está disposto a perdoarlle aos galegos. Para rematar e poñerme a vosa disposición para atender as preguntas que consideredes oportunas sobre estas ou outras cuestións, informarmos tamén que os grupos parlamentarios, os 4 grupos parlamentarios deste Parlamento vimos de resistir a solicitude para a creación dunha comisión especial non permanente para o seguimento das políticas relativas á discapacidade e á elaboración de novas propostas a prol da integración das persoas con discapacidade e tamén da Comisión non permanente de estudo para a igualdade e para os dereitos das mulleres. Estamos a falar de 2 comisións que xa veñen de legislaturas anteriores e que volvemos a poñer en marcha, se ven con obxectivos marcadamente diferentes. En concreto, o obxectivo coa de discapacidade é rematar canto antes a elaboración do ditame que xa se comezou a elaborar na pasada legislatura e que recolle propostas derivadas da documentación e dos numerosos comparecentes que teñen pasado por esta comisión para informar e propoñer actuacións dirixidas a mellorar a atención ás persoas dependentes. E no caso da Comisión de Igualdade, pois queremos abordar unha nova fase unha vez superado o plan de traballo desenvolto durante a pasada legislatura con retos para afrontar logo da pandemia da COVID-19 e agora o que queremos é dar un paso máis e elaborar un novo plan de traballo para afondar na posta en marcha de medidas que avancen cara a unha igualdade real e efectiva entre homes e mulleres, sobre todo no ámbito laboral, e tamén, como non, na loita contra a violencia de xénero, onde Galicia se converteu nun referente a nivel estatal na atención ás vítimas. E todo isto nunha semana que remata coa celebración mañá do Día Internacional da Muller. Unha xornada que para o Grupo Popular ven empañada pola negativa persistente do BNG e da súa voceira especialmente a condenar a noxenta campaña machista da CIGA contra a conselleira da Política Social.
Nós estamos de acordo, nós compartimos plenamente que debe haber crítica política ao labor que desenvolve o Goberno galego, sexa home ou muller o responsable do departamento respectivo. Pero non compartimos, non podemos compartir e non podemos aceptar que se denigre a unha muller polo feito de ser muller, que neste caso, ven sendo unha conselleira, e que se faga ademais con estereotipos pexorativos como se utilizan na caricatura distribuída polo sindicato nacionalista. Seguiremos insistindo unha e outra vez, e así o faremos no pleno da vindeira semana, a través dunha proposición non de lei, para que as deputadas do BNG recapaciten e tomen conciencia da pésima imaxe que se está trasladando a todas as galegas. A imaxe dun nacionalismo machista e sectario que amosa o seu sometemento ao que lle ditan dende os seus cuartéis os coronéis da CIGA e da UPG, pero que desde o Partido Popular non estamos dispostos a aceptar, porque a igualdade e o respecto ás mulleres debe ser unha das principais características nunha sociedade moderna e con futuro, algo do que, polo que se ve, o nacionalismo galego hai tempo que deixou de aspirar. Nós non imos a renunciar a esa aspiración e, polo tanto, imos seguir traballando para que as mulleres poidan romper eses teitos de cristal e alcanzar a plena igualdade nunha sociedade máis xusta. Por iso, permítame tamén felicitalas a todas elas na víspera dun día importante de reivindicación na loita pola igualdade. Pola miña parte, máis nada, e poñerme simplemente á súa disposición para responder calquera pregunta que estimen oportuna. Bueno, xa sabemos que o socialismo só contempla as mocións de censura cando lle interesa e son eles os beneficiados desa ferramenta que está contemplada no ordenamento legal. En todo caso, eu creo que algún día o Partido Socialista terá que facer un certo examen de conciencia e tamén un repaso histórico, porque as mocións de censura neste país, precisamente quen as impulsou foi o Partido Socialista, e así se desaloxou da Xunta a un goberno que en aquel momento ocupaba un presidente do Partido Popular, verdade? En todo caso, eu o que aproveito é para felicitar e para desexarlle a mellor das sortes á nova alcaldesa de Viveiro, que espero que consiga sacar a este concello da parálise que viña sufrindo e que, polo tanto, esta moción de censura, esta chegada de unha nova alcaldesa redunde no que debe ser importante, que en beneficios para todos os veciños e veciñas de Viveiro. Parecelle axeitado que o presidente da Xunta se deixa coa cúpula dun goberno de extrema dereita na súa viaxe a Argentina? Perdón, non entendín a pregunta. Se lle parece axeitado que o presidente da Xunta se reúna con un representante dun goberno de extrema dereita? Me parece absolutamente axeitado que o presidente da Xunta se reúna con calquera goberno de calquera país. Home, sendo outros presidente da Xunta, non tuvemos inconveniente en reunirnos con gobernos de extrema izquierda, verdade, cando iso redundaba en posibles beneficios para Galicia. Eu creo que calquera gobernante responsable debe de discernir e separar as cuestións de carácter ideolóxica do que ten que ver coa representación institucional e o que ten que ver tamén coa diplomacia internacional. Se non se entende isto, vamos a ter gobernos moi limitados no exercicio da súa acción internacional. Dende logo, o goberno galego creo que se debe reunir sempre con calquera goberno, especialmente alá donde hai moitos compatriotas que están bebindo, que se xogan cousas importantes e que dependen en boa medida da colaboración entre ambos gobernos. Polo tanto, en fin, me parece dificilmente comprensible as críticas nese sentido. Dicía o BNG que iba de ganchete o presidente agora co fascismo. Co quen? Perdón, é que non escoitei ben. Co fascismo. Co fascismo. Bueno, todos sabemos que o BNG é escrupulosamente pulcro no que se refire a relacións coas democracias, non? Eles apostan por unha relación non só
non só, digamos, institucional, sino de simpatía política con democracias tan consolidadas como a cubana, a venezolana, e sabemos que eses son os seus referentes. Nos volvemos a repetir, nos respetamos a todos os gobernos saídos democráticamente das urnas. Me parece esta unha cuestión que se debe resaltar porque ten certa importancia, e a partir de aí as simpatías políticas de cada un o retratan perfectamente. E creo que, sinceramente, o retrato do BNG non dá para darlle leccións de moralidade política ao Partido Popular de Galicia. Unha cousiña máis, o PSDG celebra esta fin de semana o seu congreso. Non sei como venden de o PP esta cita, o que agarda dela, se agarda algún cambio. Bueno, eu, sinceramente, me preocupa como venden do PSDG este congreso, e as críticas internas que está recibindo son francamente duras. A partir de aí, a mí o que me gustaría é que salise un PSDG forte, con capacidade para ter unha certa autonomía na defensa dos dereitos e intereses de Galicia. En ese sentido, pois como non observo que vaya a haber cambios na liña política se está seguindo atado agora, pois son pouco optimista. Pero, bueno, en todo caso, desexarlle que pase unha fin de semana agradable e o máis productiva posible, e o gallá lle sirva para reflexionar e para deixar de exercer de palafreneros do señor Sánchez e en algún momento exercer de defensores de Galicia, que foi para que os votaron os galegos. Pouco, pero para iso, o pouco que os votaron era para iso, para defender a Galicia e non para defender o ordeno e mando que se lles impón permanentemente dende Moncloa e que sumisamente aceptan o señor Besteiro e as súas huestes. O gallá iso cambie. De producirse esa transferencia intransferible, en principio, da competencia de migración a Cataluña, non sei se desde o Partido Popular se contempla en que situación podrían quedar os 70.000 galegos que están non de paso, sino censados ali en Cataluña, que podrían ter, en principio, alguna dificultade para seguir. Bueno, eu quero conservar unha esperanza de que en algún momento se impoña o sentido común e esa transferencia non se leve a cabo. O digo de verdade. Me parece extremadamente preocupante porque, ademais, cando se fixo o anuncio, se fixo unha equiparación perigosa entre estranxeiros e persoas non nacidas en Cataluña, entre os que están, como ben sinalaba, moitos galegos. Eu espero que os galegos, que se sinten, ademais de galego, plenamente españois, poidan seguir vivindo en calquera lugar de España, que eles decidan en liberdade con absoluta normalidade. E, polo tanto, espero que non se chegue a consumar este disparate. Pero, se é así, o que teñen que saber eses galegos, vivan donde vivan, é que o Goberno de Galicia vai estar ao seu carón para evitar que sufran, na medida do posible, as injusticias que se lle están intentando impoñer por un interés exclusivamente partidista que desatende, por suposto, calquera visión do que debe ser un Estado moderno. Eu lamento moitísimo que a debilidade do Goberno de Sánchez se concrete no establecemento de dous españolidades, unha de primeira velocidade e outra de segunda. E, curiosamente, significativamente, os españois que teñen máis dereitos para o señor Sánchez son aqueles que queren abandonar España. É unha cuestión certamente curiosa. Nos apostamos por tratar a todos igual e, se pode ser, darlle un pouco máis de cariño a aqueles que pretenden seguir cohesionando este país. Algúnha outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias e supoño que nos veremos ao longo da semana no pleno.